Ola, son Sonia e vou a ler o conto A Brétema, escrito por María Victoria Moreno e ilustrado por María Monte Sueiro. Vilaxeada é unha aldeiña pequena, deitada na costeira da Peneda. Ali vivía hai xa moitos anos unha velliña moi bella que pasaba as noites a carón do lume. Os días pasábaos á porta da casa ao agarimo dunha raiola de sol. Tiña as mans como os bacelos de vide e sempre quedas no regazo. Tiña a cara engurrada como as veigas labradas. Tiña os ollos cansos de tanto traballar e a súa mirada parecía un aloumiño de cristal mouro. Desde a súa porta vía pasar os mozos, os nenos. Os vellos non os vía, que tamén eles estaban sentados ás súas portas. Vía pasar o sol, as nubes. A brétema non había, que daquela non había brétema. Vía pasar os amenceres, os solpores. En cada solpor vía fuxir un anaquiño da súa vida. Por iso sempre estaba a contalos. 34.575, dicía. Xa non me poden quedar moitos. E o solpor chiscáballe un ollo dende o horizonte como querendo dicirlle: miña avoa, aínda mañá hei vir bicarte nas meixelas. E a velliña sonreía. Pero non todo era tan fermoso. Dicíalle os mozos e as mozas ao pasaren: hoxe temos moita presa, miña avoa. Mais mañá imos traerche cereixas fresquiñas do cerdeiral. Pero os mozos esquecíanse sempre das súas promesas e a velliña, agardando, decatábase de que nunca os volvería a ver. Os nenos e as nenas eran aínda peores. Chegaban mesmo a facerlle mofas á avoa, que non se podía defender. Cantábanlle ao pasaren: velaquí a vella rabexa, que xa non pode fiar, porque ten as mans de cera e os olliños de cristal. Amoucábase moito, a coitadiña, e calaba. De alí a pouco tiña o mantelo cheo dun orballo miúdo, dunhas pingueiras de choiva morna onde logo brillaba o sol. E o sol, co seu sorriso amarelo, preguntáballe: vella dos cabelos brancos e das vaguas no mantelo, sempre te vexo chorando, que che fixeron os nenos? Ela non quería que o sol se incomodase cos nenos e ocultáballe a verdade. Dicíalle: eu choro porque son vella, porque non podo fiar, porque teño as mans de cera, non teño con quen falar. O sol demorábase un chisco en fuxir porque quería consolala e ela, ao agarimo da súa raiola, deixábase querer. Fíxose moi choricas. Aínda que os mozos non se esquecesen dela, aínda que os nenos non lle fixesen mofas, choraba e choraba para alongar o aloumiño do sol. Foi mirrando, ata que se converteu nunha froumiña feble que tremía co aire, e aínda choraba. Así apareceu ao seu redor, no chan, un regatiño de vidro limpo como a prata, e a vella, mirrando, rematou por consumirse no charco das súas vaguas. Aquel día o sol deitouse moito máis tarde do adoitado porque quedou dando calor a aquel cristal frío ata que o converteu nunha nube donda e branca que, empurrada polo vento, seguiu o camiño do solpor. Cando xa voara por riba de todas as casas de Vilaxeada, soamente tiña dúas saídas: deitarse no cumio da Peneda ou seguir cara ao mar detrás do sol. Ela era moi amiga do sol, pero estaba moi cansa, e máis sentía moito pesar en afastarse da aldea. Por iso se deitou no cume e dormiu até a primeira luzada do día. Aínda non se decatara de que non tiña ollos para chorar, nin pano para limpar os ollos, nin mans para coller o pan. Mesmo o seu corazón se convertera en vaguas. Pero a coitada non estaba afeita a ser brétema, e non se decataba de nada. Fíxoselle o día moi longo. Vía ao lonxe os seus veciños e amuábase porque a miraban con caras abraiadas, porque falaban moito, porque facían acenos moi extraños. A vella quixo falar para dicirlles: son Minia Senín, a vella veciña de Vilaxeada, que por estar esquecida todas as noites choraba. Mais non atopou a súa boca e non puido dicir nada, soamente sentiu que un airiño morno a atravesaba toda. Daquela desenganouse de ser brétema e dixo para sí: cando chegue o solpor hei chorar aínda máis que os outros días, para que se apiade de min. Hei dicirlle que quero ser Minia Senín, e non esta cousa extraña que nin siquera pode falar coa xente. E chegou o solpor.
e a pobre velliña quixo chorar e non atopou os ollos, soamente sentiu unha friaxe de auga que a traspasaba toda. E o solpor chiscoulle o ollo desde o horizonte como querendo dicirlle: «Miña avoa, aínda mañá hei vir bicarte nas meixelas», e o solpor fuxiu cara ao mar, e a vella quedou moi angustiada. Pasou así moitos días, quediña na peneda, silandeira, soa. Soubo polo vento que a veciñanza andaba á súa procura, que os mozos e mozas lle gardaban cestiñas de cereixas, que os nenos querían darlle un bico cada noite antes de iren para a cama, e a coitada debecía por volver á aldea, pero non podía dicilo nin podía chorar. E alí estaba, quediña e murcha, como un paxaro engaiolado. Un día contoulle o vento unha cousa moi simpática. Díxolle: «Ali abaixo andan todos a rifar. Uns din que és unha pomba nova que fixo aquí o niño. Outros pensan que és a cabeleira dunha vella rebella. Mesmo hai quen asegura que és un fato de ovellas brancas. Non se dan posto de acordo». A miña Senín veulle o riso, pero decatouse axiña de que tampouco podía rir, soamente sentiu un aloumiño de vento que lle facía cóxegas arredor. E rematou poñéndose moito máis triste. O de ser brétema certamente non era boa cousa, e o vento, libre e falador, comprendeuno. Díxolle a miña Senín: «Eu son amigo das ervas, falo nas noites coa xente, e levo a choiva ás aldeas cando as veigas teñen sede». E a velliña paraba mentres nestas verbas. Ela quería ser como o vento, mas non podía responderlle. Mirrando, chegou a parecer un lenzo gris. O sol pasaba ao seu lado, dáballe colores de flores cando a bicaba e non reparaba nunca no seu pesar. Despois chiscáballe o ollo desde o horizonte como querendo dicirlle: «Miña avoa, aínda mañá hei vir bicarte nas meixelas», e fuxía cara ao mar. A vella non sabía que facer coa súa angustia e non imaxinaba que o vento, cavilando, remataría por atopar unha solución. Díxolle un día o vento: «Ti tes cariña de nube, o corazón aldeán, se queres deixar o cume, haste a facer a voar». E como o vento sabía que miña Senín non quería darlle resposta, coidou que sería mellor non demorarse agardándoa, por iso a apuxou da peneda cun golpe suaviño. Despois, con aloumiños de pluma voandeira, levouna ata a velaxeada e deixouna deitada nos bicos das árbores, nos cumes das casas, nas cruces dos cabazos, nas follas das flores, nas espigas do millo. Gustoulle moito ao vento o aspecto da aldea envolta en brétema e foi dar un paseo para comunicar á veciñanza esta novidade. E como a xente que traballa a terra entende moi ben a voz do vento, soubo que dicía: «Xa volveu miña Senín da súa casa da peneda, mas non ten onde dormir e está deitada nas veigas». Saíron ás fiestras para saudala e descubriron que a aldea toda estaba envolta nunha nube branca, baixiña, morna. Descubriron tamén que as flores se aledaran, que medraran as espigas, que suavizara o tempo e non daban creto ao que vían. Decatáronse axiña de que a brétema non era como as nubes, que están feitas coa auga do mar, que non son amigas das persoas e voan sempre moi altas polo ceo. A brétema, en troques, camiña preto da terra e pousa nas ás dos paxariños ou nos cabelos dos nenos. As nubes levan lóstregos e tronos. A brétema só leva fragancias de terra vizosa. As nubes fan doiras e estragan colleitas. A brétema fai sorrir as flores e amorna o tempo. Por iso, a viaxeada queren moi ben a brétema e a brétema quere ben aos labregos. Isto faino soamente porque lle gusta que a boten en falta e que lle pidan axuda, e os labregos e as labregas, que a coñecen ben, mándanlle recado co vento. Ti podes escoitalo polas noites, mais miña Senín, a brétema, que aínda non perdeu de todo as súas teimas de vella choricas, ás veces ten antollos. Vai para a peneda e demora moito en baixar. Marcha zunindo estas palabras: «Miña Senín, baixa axiña, que morren de sede os leiros que están murchando as espigas que tremelican os nenos». Se sabes de certo que é isto o que di e non outra cousa, daquela achégate á fiestra,
Verás a miña Senín convertida en 1000 pingueiras lenes, sorrindo desde os bicos das árbores, dende os cumes das casas, dende as cruces dos cabazos.